A decisión da Consellería de Educación de eliminar no Colexio Alomba de Vilagarcía unha das 3 aulas de cuarto de infantil e unha praza de profesora desta etapa non gusta ás familias do centro nin tampouco o BNG. Eses pais e esas nais escolleron o CEIP da Alomba e no seu caso tamén o edificio do anexo porque o centro tiña unhas determinadas características, é dicir, iban con unha determinada información. Por lo tanto, cando tomaron a decisión de matricular as súas nenas e nenos ali, era porque creían que tiñan unha atención educativa conforme ao coñecemento que les tiñan. E ora, a realidade no mes de setembro vai ser diferente, co cual poderíamos decir, creo que todos estaríamos de acordo, en calificar isto, en certo modo, como un fraude. Exiximos rectificación á Xunta de Galiza. Exiximos rectificación ao Partido Popular, que deixe de xogar ca comunidade educativa, que deixe de xogar ca educación dos nosos fillos e fillas. Porque é o que está facendo cando deixa sin os recursos suficientes aos centros educativos. Este luns os nacionalistas levaron esta cuestión ao Parlamento. Presentamos hoxe no Parlamento Galego unha batería de iniciativas exixindo revocar inmediatamente esa decisión de suprimir unha liña en cuarto de educación infantil no colexio no CEIP Alomba, que se manteña a praza de docente de apoio, que se viña mantendo, e que se estableza unha mesa de diálogo coa comunidade educativa do CEIP, co conxunto de profesorado, co claustro, coas equipas directivas e co representantes das nais e pais. Explican que esta decisión vai na liña contraria ao obxectivo de reducir as ratios porque dunha das 3 aulas as outras 2 verían incrementado o seu número de alumnos, roldando ou incluso superando o obxectivo máximo. Teñen establecido a nivel oficial que as ratios teñen que estar no máximo de 25. Pero claro, o Partido Popular usa o máximo continuamente como se esa fora a cifra que ten que haber continuamente. Eso é o máximo. É dicir, que por encima deso, ou incluso cos 25, é o máximo que se pode atender nunhas condicións normais. Temos que lembrar que no colexio, no CEIP Alomba, hai unha porcentaxe moi elevada, alrededor dun tercio do alumnado ten algún tipo de necesidade educativa específica. No BNG ven este problema como unha oportunidade para Alomba, podendo establecer unha ratio de 17-18 alumnos por grupo, porque lembran que unha ratio máis reducida, a rapazada pode estar mellor atendida, poñendo maior atención naqueles con necesidades especiais ou nos máis vulnerables socioeconomicamente.